50 Festa do Queixo de Arzúa, ano 2025. Estamos coa concelleira de Turismo do Concello de Arzúa. E ben é certo que, como adiantaba onte nos micrófonos, hoxe achegamos ata o stand para comprobar que sí, que hai moita presencia do 50 aniversario da Festa do Queixo. Begoña Balado, moi bons días. Moi bons días a todos. Moi bons días. Como está transcurrindo todo? Contame. Estamos un pouco estupefatos porque a verdade é que o stand de Arzúa está tendo un éxito enorme. Estamos encantados porque, bueno, a afluencia neste stand é moi grande. Mira, Destino Verde, mira, esa imaxe para a xente que este vendo este vídeo agora mesmo. É unha imaxe espectacular. Sabes onde está tomada real? Sí, en Figueiroa. En Figueiroa. ¡Qué maravilla! Arzúa Destino Verde, natureza, gastronomía e toda a potencialidade que ten Arzúa, non? Aquí, na Semana Verde. Estamos activando sobre todo o turismo de natureza, como ven se pode ver. Estamos activando sobre todo a nosa gastronomía. Ahora mismo está Mamá Teresa tamén en Queixería Barral expoñendo os seus produtos. Estamos, quero lle dar as gracias e desde o Concello damos as gracias porque, en todo momento están colaborando con nós. Estamos moi agradecidos a eles, ás demás queixerías, pola colaboración. Hubo moita colaboración, porque hai tanto pola mañá como pola tarde diferentes empresas que veñen a mostrar aquí o seu produto. Sí, como decía onte na entrevista que me fixeches, vais a incorporar a tarde xunto con Almesán a AGA, Asociación Galega do Mel, que ten a súa sede no noso Concello en Arzúa. Ben, pois concelleira, non se me mova de aquí. Ben. Agarde aquí porque vou por outro lado do stand para falar con Mamá Teresa e con Queixería Barral. Veña, ata agora. Teresa, moi bons días. Hola, bons días. Moi bons días. Doces Mamá Teresa. Sí, en Arzúa. Sí, a ver, somos unha pequeniña empresa que estamos cerquiña de Arzúa. Sí. 2 kilómetros. Os doces que facemos son sin colorantes, sin aditivos. Natural. Natural. Aí está. Por eso estamos reconocidos por Agacal, por artesanía alimentaria, ahora que nos deron o sello. Tamén temos distintas cousas. Temos o membrillo, porque co queixo vai ben o membrillo. Arzúa é terra de queixo. Polo tanto, terra de membrillo tamén. Eso. Entonces, como é terra de queixo, sacamos unha tarta que leva unha crema de queixo de Arzúa con outro queixo que se fai en Arzúa, que é o galmesán, que é unha pasta cocida de queixo. Temos unhas pastiñas de laranxa de fariña de millo, unhas rocas de chocolate e un salchichón de chocolate, é un dulce. Pero que me estás contando, sí, Teresa? Isto é un dulce? É un dulce, é un trampantojo. É un trampantojo total. Oye, que interesante, Sí, está moi... Además está moi rico, porque leva chocolate negro, leva almendra, leva un poquinho de todo. Que interesante. E cando comenzaba Mamá Teresa? Pois mira, comenzamos xa polo ano 2014. Sí, este ano facemos 10 anos. 10 anos. Pois felicidades, parabéns, 10º aniversario. Tamén darlle as gracias ao Concello de Arzúa por deixarnos estar aquí e dar visibilidade aos nosos produtos. Colaboración mutua, verdade? Sí, despois en Nadal tamén temos turróns. Facemos turróns é un pouquiño o que nos queremos diferenciar é un pouco de non ser uns dulces generalizados. Queremos dar o toque de artesán. Pois aquí este que vos fala, Arzúan tamén, vai probar aquí, co permiso. Eso, hombre, que maravilla. Hai que probarla. Maravilla. Que che parece? Maravilla. A ver, o queixo de Arzúa non lle dá un sabor moito a queixo, porque é un queixo moi suave, pero sí que lle dá moitísima jugosidade, é o que pretendíamos. Estamos encantados con ela, a xente que a proba repite. Está riquísima. É máis, que acaba de dicir, a xente que a proba repite. O vou repetir, é que está boísima. Sí, está. Bueno, oye, onde podemos conseguila? Que distribución? Mira, ali en Arzúa temos varios locales, en Santiago temos tamén, en Xuntos,
que está na calle Fray Rosendo Salvado, ali despois na zona bella, na zona de o cruceiro de San Pedro. En Coruña temos feitizos de sabor, mas agora mesmo non me sale outro sitio nun mercado. Mamá Teresa, busquen que atoparán toda a información necesaria e máis, e se veñen ata o domingo, e se veñen esta mañá precisamente, que se metan na página web, que aí está toda a información. Eso mismo. Pois graciñas, Teresa. Moitísimas Parabéns gracias polo traballo, de verdade. E mira, compartindo con Mamá Teresa, temos a Queixería Barral. Bueno, a ver, falar de Queixería Barral é falar de tradición de ano 1989. Efectivamente, 35 aniversario este ano. Mira que non hai empresas máis novas, empresas máis lonxevas e gañando todos os premios que hai. Salón Gourmet, Alimentaria, o mellor queixo do país, ou non? O mellor queixo de España. De España, galardoado este ano, sí, en Salón Gourmet, como ben dís, ao noso queixo tetilla. Sí, bueno, cata dos queixos de Galicia tamén, o World Cheese Awards, que sí, últimamente estamos, bueno, pues moi contentos porque sí que estamos acadando premios en diferentes certames, entonces, bueno, pues é unha garantía para o cliente, non? Todos esos premios. Pois claro, un o fai pues, co produto, coas vacas Arzúa, Terra Verde e demais. E claro, cando un sai a competir, e se leva os premios, di, pois mira, pois... Sí, bueno, a verdade é que elaboramos de xeito tradicional eso, dende 1989, sen deixar de lado a innovación, non? Traballando pois, con gandeiros da zona, principalmente da comarca de Arzúa, bueno, pues, ahora tentando ser cada vez máis sostenibles, non? Eso, pues, valorando o proveedor de cercanía, claro. Eso, a materia prima de primeira calidade. Que variedades ten? Pois elaboramos Arzúa, Ulloa e queixo tetilla de OP. E agora, bueno, estamos en I+D sacando así algún outro produto que a ver si pronto sale xa ao mercado. Primicia, Queixería Barral, sí. Traballando para darlle unha reviravolta a todo. Sí, eso é, sí, porque bueno, sí que o mercado sí que pide novas variedades, entonces, pues bueno, aí estamos traballando. Vamos a ver, estamos na terra do queixo, xa está todo dito, 50 anos, da festa do queixo. Sí, efectivamente, sí, aí estuvemos desde o primeiro ano. 50 anos, novidades de investigación, desarrollo, vai todo acorde para seguir medrando nunha terra que lle debe tanto o sector primario e a gandeiría, verdade? Sí. E a empresas como Queixería Barral, mira, a ver. Esto vamos a ver. O mellor queixo de España, hoxe aquí en degustación, no stand do Concello de Arzúa. Aquí estou catando. Graciñas, Cristina. Gracias a vos. Voulle levar unha concelleira, co teu permiso. Concelleira, por favor. Na miña casa sempre hai queixo Barral. Na miña casa sempre hai queixo Barral. Mira que hai queixos vos, pero que este ten unha textura. Vou deixar impresionante, por algo gaña premios. Primeiro porque se fai con moito cariño, con moito mimo e dunha maneira artesá, pero tamén misturando os novos xeitos que hai. Aparte nos acaba de adiantar, estamos moi pendentes desa noticia que Queixería Barral quere dar un salto hacia adiante con novos proxectos. Con este bo sabor de boca que deixa visitar Arzúa, ou non, concelleira? Sí. Os doces, o queixo. Pola tarde temos máis. Pola tarde temos máis. Mañá temos máis queixo, mañán tamén. Casa do Inicio, que é unha iniciativa nova duns xóvenes que se viñeron de Barcelona, que están en Pantiñobre, así que está Pantiñobre segue estando de moda, xa o decimos. Está de moda, Barral, hasta se graban series hasta se graban series de TVG que moi pronto no, de TVG no, de Netflix. Pois Begoña, parabéns polo traballo, por esa
abrirse á cidadanía e mostrando pois parte do que é Arzúa, que é natureza e gastronomía e tamén a difusión dese turismo moito máis alá do Camiño de Santiago. Ata o domingo aquí. Ata domingo. Seguimos traballando por un turismo, sobre todo un turismo que non se base solamente no Camiño de Santiago, ese é a nosa base, e que sea un turismo desestacionado, sobre todo. E aquí estamos, e convidamos a todos a que veñan probar os nosos doces, os nosos queixos e a visitar o noso stand. Paga pena, dígolo eu. Vide para aquí.